Estamos aquí en Moaña para falar de Carlos Casares, unha figura moi importante para nós, xa que o noso centro leva o seu nome. O 2017 é o seu ano, dedícanselle ás letras galegas. O noso obxectivo con esta reunión de exalumnos del é falar das súas lembranzas como profesor de literatura no IES de Rodeira. Con nós temos a Concha Trigo, a Celso Parada, A Carlos Salgueiro, a Cándido Manchado e a María Eugenia. Moitas grazas por estar aquí. Queremos empezar coa lectura dun texto que escribiu Carlos Casares para a súa columna da Marxe, o sábado 12 de febreiro de 1994, que se titula Encontro cun vello mestre. A semana pasada atopeime nunha cea con don Agustín Madernás, que foi profesor meu de literatura cando eu era aínda un rapaciño de 14 ou 15 anos. Coincidimos con el un pequeno grupo de antigos alumnos e todos nos puxemos a recordar, cada un dunha maneira, detalles daqueles tempos de estudantes. Hai quen se acorda, sobre todo, das cousas negativas e hai tamén quen non ten memoria máis que para situacións cómicas ou graciosas. Outros prefiren evocar os suspensos e as incidencias da vida académica. Eu non me esquecín daquelas clases nas que liamos a Fernández Flores ou a Ozorín, que supoño debían ser lecturas bastante avanzadas para a época, cando había tantos pecados relacionados cos libros. Non se podía ler a Baroja, por exemplo, nin a Ortega, moito menos a Unamuno, que xa estaba no índice de libros prohibidos. O que eu aprendín daquel profesor foron algunhas cousas sinxelas, que son as importantes. Meteume na cabeza a desconfianza fronte á escuridade e ás florituras, que con frecuencia non serven máis que para disimular a vacuidade, da mesma maneira que as salsas enmascaran moitas veces os malos sabores ou a falta de substancia. Como eu era aínda moi novo, pasei esas virtudes do campo da literatura á vida de todos os días, que é do que se alimentan estas notas. Despois de todo, do que se trata é de non aburrirse demasiado. Neste texto, Carlos Casares lembra a figura do seu antigo profesor e nós queremos empezar este faladoiro facendo o mesmo con vos. Por eso, sabemos que Carlos Casares non lle gustaba ensinar literatura, pero non a profesión de docente. Vos como recordades a ese Carlos Casares profesor? Eu era de Ciencias e eu non o tiña como profesor de literatura porque non tiñamos literatura galega, nin lingua galega naquele tempo. Entón, Carlos Casares nos daba clase aos que éramos de Ciencias pola tarde, de galego gratuitamente, por suposto, no instituto, para que aprendésemos a lingua na que éramos, no ano 74, máis ou menos, absolutamente analfabetos. Eu recordo esa clase como super amena, porque a él pasabanlle todas as cousas, era un gran contador de contos, igual que, o sea, era o mismo que cando lees os seus libros, así era na realidad, un gran contador de contos. Era un home que tiña magnetismo, non? Todos sabemos que estas persoas que temos a veces na familia temos o que sabe contar ben os contos e o que sabe estragar o conto, non? Que se anticipa, que xo destrui antes de tal. Casares era dos que sabía que tiña unha audiencia e sabía manexar esa audiencia e sabía fascinar os rapaces. Eu creo que era unha das cousas máis... Non só os rapaces, os rapaces e as persoas. Nas casas, cando había reunións e tal, cando falaba Casares, o sea, era diferente, que Casares falaba e os máis calaban. Sí, e ele sabíase un bo contador, digamos, sabíase que era un actor. Eu penso que hai que situarse un pouco no momento histórico en que sucede todo isto, non? Estamos no ano 74, estamos na ditadura de Franco está vivo en ese momento, en este país está prohibido prácticamente todo. Os que éramos moi aficionados ao rock, por exemplo, non podíamos, tiñamos que acceder clandestinamente aos discos de Jethro Tull ou de Bowie, cousas así. A literatura, pois había cantidad de libros que estaban prohibidos, as películas estaban ou prohibidas ou recortadas de maneira que ao final non se entendía nada de nada, era un mundo oscuro, había moitísima represión, a última época de Franco é unha época dura. Chegábamos ao instituto e de repente sucedeu que ali apareceron unha serie de profes, Casares, Paco Rodríguez, César Varela, que cambiaron radicalmente todo, é dicir, cos que podíamos establecer unha relación prácticamente persoal e de amistade hasta certo punto, non? Íbamos ás súas casas, estábamos con eles, cenábamos con eles, ou a acabar as clases íbamos a tomar uns viños a unha tasca que había de Perfeuta, que hai que decirlo, unha tasca que había ali ao lado, e entonces comentabas pois todo, desde literatura, sociedade, as
situación política, se comentaba todo, bueno, eles fumaban nas clases e nos fumábamos nas clases, inimaginable totalmente hoxe, pero todos os alumnos tiñamos unha cuncha de vieira e fumábamos na clase e eles nos pedían tabaco e nos lle dábamos e todo eso. É un mundo totalmente distinto ao mundo actual, pero era un mundo rupturista absolutamente con todo o que fora anteriormente. É dicir, ese ano 74-75 no Instituto de Cangas foi unha revolución total, absolutamente. Eu, no meu caso, como no del, que era de seminario, o meu era de Monsas, non? E claro, íbamos ali como unhas crías, o sea, para nós incluso o que era, non me acordo no colexio, non? Cando falaban, Franco está moi mal e tal, e todas asustadas, a ver se viña outra vez a guerra civil, todo o que se trataba de comunismo, daquilo, era como el demonio. Entón, chegamos ao instituto e houve ese cambio tan bestial, era eso, o que di eles, estes tres profesores que de repente, de ser uns críos que nadie nos facía caso e tal, eles nos tomaban como personas adultas, falabas con eles. Bueno, era unha nova, digamos, xeración de profesores que estaban moi en contacto cos alumnos e moi en contacto no compromiso político, e iso tamén se notou moito, de feito, eles foron represaliados, tanto Casares como Paco Rodríguez, creo que Ferrín tamén, non? En aquel momento, digamos que a reforma da educación que se instaurou nos últimos anos de Franco chegaba ao que é o bacharelato. E en aquel ano decidiron por primeira vez poñer a selectividade. Os acordades? Foi o primeiro ano da selectividade. Fixadevos como foi a situación que, bueno, os alumnos, por suposto, estábamos en contra da selectividade. Os profes estaban en contra da selectividade. Bueno, pois aquel ano todos os alumnos de COU do Instituto de Cangas aprobamos todas en suño. Porque non é que nos fóramos especialmente vos, que non o éramos como en calquer curso, senón que os profes decidiron que a súa labor non tiña sentido se despois de calificarnos a nós iban a facernos unha proba distinta en outro sitio e tal. Entonces, aquel ano no Instituto de Cangas todos os alumnos de COU aprobamos todas en suño. Aquí está ben o asunto, non? Non só iso, sino que hubo profes que se dedicaron a darnos clases particulares despois do curso no instituto para ir a selectividade, é dicir, con César Arela nos clases de matemáticas e tal, para que formemos mellor aquela proba que era nova para todo o mundo. Bueno, e aí Casares daba clases de literatura galega tamén polas tardes, así que Diego e Paco Rodríguez, a min deu correctamente Paco Rodríguez, que había uns profesores que estaban implicados en ensinar e ao mesmo tempo en transmitir a nosa cultura galega da que carecíamos absolutamente. Para nós foi un revulsivo. Íbamos aos guateques a Cangas e ao subir no autobús cambiábamos de idioma porque cando nos faláramos galego toda a vida, non? Entonces, esta xente é como se chegara a revalorizarche o que ti eras realmente e a decir, non, pero se ti por eso non eres ninguna paleta ni nada, ao contrario, no desarrollo da personalidade de moitas de nós, sobre todo das mulleres, non? Foi importantísimo esa autovaloración do que ti eras, de onde viñas, non? Nos de Castelao non íamos falar nunca. De Rosalía tiven un cravo cravado no corazón, que viña no libro de literatura española, e nada máis. E, claro, descubrimos un país no que nos intuíamos, porque nos vivíamos nel e intuíamos que vivíamos un país, pero esta xente puso nolo en evidencia, ¿no? Que nos levou a donde estamos, pois dentro da xente deste pueblo, pois que nos preocupamos das cousas, que organizamos cousas, que facemos algo, ¿no? Eso gracias a eso. Eu creo que sí que houve un impacto emocional, non? Porque nos viñemos dunha cultura franquista que se nos privou absolutamente da nosa lingua. Eu era un rapaz aquí de Belendo, do Casal concretamente, que entrei á escola con 6 anos non sabía dicir unha palabra de castelán. De galego. De castelán, cando entrei na escola, non? Entón tiven que facer o esforzo para que non se risen de min. Pois aquelas cousas, tiñas aqueles mestres, un mestre que estivera na guerra, que era un falangista, non? Que fora tal, e que recibía os rapaces, acordo un rapaz de Belendo que roubara unha barra de pan a señor Eugenio de Hermenia, e recibiu un mestre que pase el lobo que pase un pan, que entón estábamos aterrorizados. De toda esa educación, depois, cando chegamos ao instituto, bueno, viña tamén do seminario, que timidamente aparecía algo así do galego, pero foi para min emocionante tamén eso ver,
bueno, cando che dicían que oí un profesor dicir do mar pola orela mireina pasar na fronte unha estrela non digo un cantar. Guau, que bonito. Que era unha cousa que de repente te impactaba porque era a tua lingua e oída, claro, e para nos tiña por un profesor. ese componente emocional, non? Que entonces claro, dicir, ostras, temos unha literatura que non descoñecíamos absolutamente, non? E temos un pasado. E a máis dicíancho na tua lingua, e gustábaxe por arriba, porque esas palabras en galego arrancaban, digamos, o que era a tua trayectoria anterior, non? Eu digo do pasado porque non sei vos, pero por lo menos eu, o pasado de político reciente, que é todo o franquismo e recibir era unha cosa descoñecida, non falada, o sea, escoitada en conversacións de adultos, pero moi... Este non se fala, mellor non falar disto, mellor isto olvidalo, non vai ser que é unha cosa terrible, non? Entón, aquilo de que se falara de forma aberta do pasado, non? Non só de forma aberta, senón que te mandaran, por exemplo, podes ir a Librouro a comprar un libro de Castelao e tal, ibas ali con a clave para que precisara vender. Era, por un lado, era el descubrimento, por outro lado, era o rollo de, bueno, xuvenil de... Sí, do misterio, este protagonista da historia. Tremendo, non? A revalorización do galego e o impacto sobre a visión do mundo que tiñamos foi brutal en ese momento, polas circunstancias, pero hai que situarse na visión de unha persona de 17 anos en aquel momento que de repente se topa con uns profes que se expresan en galego, que como comentaron antes traen as clases preparadas, que saben moi ben de que falan, que as clases poden nun momento dado diversificarse porque se entra en outro tema, se preguntan cousas e se ten bagase como para seguir por aí, e que de repente tes uns profes que son escritores, que podes comprar a súa novela Xoguetes para un tempo prohibido, por exemplo, que Carlos Casares publicou en aquel momento, que podes comprar e a ves nas librerías, en algunhas librerías, evidentemente, pero si vas a Vigo a Pontevedra e podes topala. Carlos Casares estaba casado con unha sueca, 74, España, tal. Estaba casado con unha sueca que falaba en galego, que estabas con eles na súa casa, tomando uns pinchos e tal, e había unha conversación sobre distintos temas, e ela se expresaba en galego, absolutamente en galego, o cal para nós era muitísimo máis impactante aínda. Nese sentido foi unha revolución total, foi un impacto e unha apertura ao mundo, porque Carlos Casares contaba moitas anécdotas de Suecia, contaba moitas anécdotas, bueno, de viaxes por Europa e todo eso, e a súa muller Cristina tamén contaban anécdotas de Suecia. Entonces, para rapaces de 16, 17 anos en aquel momento, na ditadura de Franco, como contaba Carlos Casares, que unha manifestación en Suecia protexida pola policía e unhos chavales por diante da barriga do policía chamándolle a Olof Palme, que era o primeiro ministro de Suecia en aquel momento, cabrón, e o policía non facía absolutamente nada, para nós era algo imposible, inimaginable totalmente en aquel momento. Era outro mundo que nos descubriron de repente, non só él, pero él en ese sentido, outro mundo totalmente novo para nós, absolutamente novo. Non só no mundo político, sino, eu contaba antes unha anécdota de Cristina, non te acordas, cando naceu o fillo, o pequeniño, un día nos contou que puso nunha habitación o neno con yogures blancos e puso colorantes. Entón, puso o neno os yogures para que o neno collera as mans e manchara. Alucinado, oindo aquilo, dicindo, cosa máis nova, cosa máis creativa. Eu queria sacar a colación que non só se falaba de literatura e de política, que se falaba moito, sino incluso de sexo. Tamén a nosa educación sexual era absolutamente deficiente. Era represión total. Era pecado todo. Alucinábamos por todas partes. Empezando, eu creo que cando chegou Carlos, vos acordades, que foi tamén un cambio. Chegaba con uns pelos larguísimos, unhas barbas, que era unha cousa que... E claro, a foto esa que tedes por aí non se corresponde a nosa época en absoluto. Era como di ela, era diferente. Era, ademais, moi espesa, non? Era unha cousa. E eu recordo que me decía él que eu teño que levar o meu fillo ao peluqueiro, o sea, ao barbeiro, cando me vou a afeitar, e chego a casa e non me conoce, crío, o sea, era verdad, era un cambio, pero radical, pasaba de ser el hombre lobo, como quen dice, a pasar a un lampiño total, blanquiño.
me acordo e... Tiña unha barba moi mestre na casualmente outro día hai un Serafín este de Cangas, o peluqueiro de Cangas, o perruqueiro de Cangas, como eu comprar ali, e non sei como falou de Casares, que ia ali cortar o pelo, dicía, era, bueno, fixome gracia porque me dixo que, se Casares cando viña por aquí, sempre me dicía, bueno, como lle corto o pelo, preguntaba lle, vostede faga. Vostede faga. E fixome moita gracia, sempre que falaba, me deixábase ali, vostede faga, e traballe a vontade. Era, bueno, moi del, non esa xena de home paciente, sempre... Eu, por exemplo, lendo o libro ese de Amarse, o sea, a recopilación, digo, sempre o que sí que me parece que estás falando con él, porque as típicas historias que che contaba, sempre en clase ou así, están recollidas aí, porque eu realmente estou lendo ese libro e me parece como que está el falando e contando esas historias totalmente. Te miras moi no... Sí. O do contador de historias eu creo que mellor o define. O do contador de historias. Viñamos do profesor de corbata, posto que entra na clase todo o mundo de pé para saludar a tal, a que, bueno, pues entran tres tíos que van vestidos de pantalón de pana, que van vestidos con botas, que tal, eu acórdome o Bedela, aquel que tiñamos ali en casa, Rafa, cando entrou César Varela, dixo, usted que ven, e dixo, eu sou un profesor de matemáticas, e dice, mira, vemos aí un que trae zocos. E o Rafa foi outro transformado, que era un mariñeiro que empezara de Bedel e que acabou convertido o galeguismo, pero un convencimento absoluto. Foi un proceso... Que o profesor dos zocos foi se acabou tamén foi un proceso curioso de transformación do equipo de profesorado que había no instituto que nos conocíamos do ano anterior e que de repente chegaron Casares e Paco e César e tal e había algúns profes que xa, digamos, tiñan unha aureola máis aberta, Tomasa e tal, pero de repente descubres que profes que eran absolutamente rígidos, estritos e todo eso eran os máis progres do mundo, falaban en galego e non os escutarás na vida, te iban a tomar os viños contigo, iban con Casares e con Paco e tal, e te aparecían un e outro, que ti os tiñas conceptuados como moi estrictos, e tal, que de repente cambiou todo, incluso no seu do profesorado que había. Sí, tuvo que ver a folga de Penenes en ese sentido. Sí, a folga de Penenes daquel ano 74 participaron todos o seu director. Entón, o feito de que os que tiñan a plaza definitiva, digamos, tiraron do carro, entón eu creo que fixo entre eles un exemplo é Xerardo Sacao, que era o Penene histórico, que era un profesor boísimo, pero rígido, absolutamente, non decía unha palabra en galego nin que o mataras, e que foi precisamente un dos que se transformou totalmente. Despois, incluso, fixo estudos sobre o galego, todo eso. Foi cronista de Vigo, morreu aí pouco tempo. Foi moi curioso o cambio que se produciu na forma de funcionar o instituto e de todo, era completamente distinto. Xa nos falastes da famosa folga dos profesores non numerarios ou penenes. Nós sabemos que Casares, Paco Rodríguez, Méndez Ferrín e Alonso Montero apoyaron esta folga e foron expedientados. Que nos podes contar desta época? Bueno, vamos a ver, é unha época, como xa se dixo antes, moi convulsa, é o último ano de vida de Franco, non do franquismo, pero sí de Franco. Realmente, eles eran propietarios das súas plazas, eles eran catedráticos, pero había unha situación de discriminación respecto dos que non o eran, que eran profesores que non tiñan a oposición aprobada e que estaban traballando e facendo o mismo labor. Foi un ano moi convulso, hubo folga a gran maioría do ano. Esa folga de PNNs do ano 74-75 foi moi importante para nós, a nivel local, a nivel de galego e a nivel de todo o Estado, é dicir, foi unha folga que tuvo repercusión en todo o Estado, foi moi importante esa folga. E aí participaron moi activamente xente como Carlos Casares, que non tiña problema ningún, ele tiña a plaza definitiva, era catedrático e non tiña ningún tipo de problema nin por que participar, non? Pero o mundo era completamente distinto nese sentido. A ver, tendo en conta que o dereito de folga non existía, o dereito de manifestación non existía, nin existía nada deso, non? Era delito. Todo iso era delito, efectivamente. Entón, claro, tamén ten a súa importancia por eso, non? E é o comezo de unha modernización da administración pública impensable
se non se hubieran producido esos movimentos. Eu creo que para entenderse habría que pensar nun profe, PNN, estaba nun claustro, por exemplo, non podía abrir a boca, non podía decir nada, porque o xefe, o director, era o seu jefe, o seu amo. Estar en contra de calquer norma instituída podía resultar perder o traballo inmediatamente, sin máis problemas. Entón, o feito de que os compañeros catedráticos e os alumnos se varan en folga por eles, creou un vínculo entre todos que foi, que fixo o que falábamos antes, unha situación diferente para alumnos, para profes e para todo o mundo, dentro do instituto. Sí, os directores exercían, un poder absoluto, era daquela Hilario, non? Sí, era Hilario. Bueno, e despois tamén un pouco esas reivindicacións de tipo laboral abriron tamén a espita un pouco, digamos, para unha apertura máis democrática e reivindicacións de outras cousas, dunha transformación do ensino, do tema do idioma, de todas esas cousas. Estamos vivindo un momento tamén de transformación da sociedade. Pasaron moitas cousas en moi pouco tempo e para nós foi unha transformación, para min concretamente, que eu viña máis dos curas, foi unha transformación brutal, pero eu viña daqueles profesores de latín que che cantaban quen le tema lica e coca, cantando todos, acórdome acusativo, un canto, que dos, quen le tema lica e coca, deso, a chegar aquí, tu parto unha xente falando en galego, facendo as traduccións de latín en galego, que era dunha insolencia tremenda, non? Un catedrático de Valladolid, e acórdome sempre que decía, cando chegaba, sabía eu era de Erga daquela, non? Cando chegaba o día seguinte, tiña que traer 2 ou 3 ou 4 ou 5 líneas máis, porque me preguntaba sempre a mí. Hai unha preposición de acusativo que é Erga, cada vez que salía Erga, que traduzca a Celso. Xa, tienes que saber que... Porque é máis en galego. Pero tens que explicar que é Erga, senón non se vai entender, Claro, claro, sí. Erga era Estudantes Revolucionarios Galegos, que era unha organización estudantil ligado ao movimento nacionalista, que se foi, que funcionou nos anos 70, a partir dos 72, e na que estuvemos todos. Pasamos todos. Era clandestina. E éramos realmente, Erga no instituto tiña unha presenza total. En Moaña, a modernidade chega en torno ao ano 72, 73, gracias a unha serie de chavales que estaban nas plataformas en Holanda e que chega polo mundo do rock e pola música e todo eso, e que traen discos, cando veñen traen discos, se abre unha discoteca, a discoteca de Palmas, a Palma Verde, e entonces aí empezamos a xuntarnos e a aglutinarse un grupo de chavales que tiñamos 14, 15, 16 anos en aquel momento, e de repente pois empezas a falar dos Rollins, de Led Zeppelin, que eran cousas así que chegaban moi con flashes, pero que era xa unha certa apertura a un mundo totalmente diferente. O que pasa que, claro, cando se deu a circunstancia, que era o que preguntaba desde que chegou Casares, foi como unha espita que estaba entreaberta e de repente se abriu todo e entrou un mundo novo, así, a lo bestia. Importancia para o que viñan barcos, o barco de Vigo cheo a Moaña, porque pola música que ponían e todo, tiña unha zona. Hai un reconocimento a Malaca, era o DJ que morreu hai pouco, era carpinteiro, era o DJ, e era o que traía naquelas... Estaba en Holanda e traía os discos e tal, era importantísimo. Na vosa opinión, afectou-vos estudar no ambiente da transición e ter un profesor como Casares, que estaba moi metido xa na vida política de forma activa? Cambiou a vida, por lo menos a mí. Sí. Cambiou a vida, a forma de ver o mundo. É dicir, no meu caso, tamén no caso de Cándido, estamos máis, para a nosa modernidade está máis no mundo da música, no mundo desa progresía internacional e tal, pero o mundo entrar no mundo da política foi un cambio absoluto, porque, é procedido de unha familia de dereitas, no meu caso, castelán parlante por parte do meu pai, entón, para mí foi un cambio feroz, mi vida cambiou totalmente. Antes casi todos eran de dereitas, quero dicir, non existía outro, de feito descoñecíamos que había outra cousa, como moito te falaban de comunista e era el demonio, o sea, era... Sí. É dicir, de aí procedíamos todos, máis ou menos, logo había xente, compañeiros que os pais ao mellor foron emigrantes ou tal, que conocían outro mundo. Pero en cuanto a control policial e a todo eso, o sea, era
había un control total do instituto en xeral, ¿no? Sí. Dos profesores, Sí, por sí, supuesto, en particular. Sí. Estaban falando de que eran militar, pero acabaron con expedientes, Sí, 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 enviados sí, sí. ao exilio, uns pacos mandaron A Cádiz, a Portugal, ¿no? Porto Real, A Puerto de Santa María. Porto de Santa María, Porto sí. Porto Santa María Sí. mandaban, desterraron. Carlos Casares había sido expedientado, Sí. xa en Viana do Bolo habían mandado a Bilbao, Sí. entón ele estaba xa un pouco tamén así, un pouco máis, pero que había un control absoluto, o sea, Sí, que non sí, era no. todo, No, era todo tal, e conflitos cos Moitos pais e conflitos, todas as bueno, cousas. cos pais, por Porque supuesto. Brutalmente militaban ergas, facíamos accións, unha vez escapábame sempre pola ventana do fallado. En certa ocasión chego ás 3 da mañá dunha acción e tal, encéndense as luces da casa nas escaleiras e oi a miña nai dicía, eres a desgracia da familia. Paralizado no medio da escaleira, a nai chorando, todo. Sí, claro. A parte de que lle parecera ideolóxicamente ben ou mal, no caso dos meus Moito pais Era moito medo. non había, era medo, Sí, un medo sí, feroz, sí, era sí. terrible, é dicir, é que non vivían pensando co seu fillo, Sí. no meu caso, andaba polas noites colgado dos Sí. árboles, Sí, sí, poniendo sí, sí, carteles e cousas desas. En época de vida de Franco era un medo cerrado, Sí, era sí, sí, terrible, sí, sí. terrible. E para rematar, gustaríanos que definirades a Carlos Casares, profesor de literatura, cunha palabra. Gran contador de contos, de historias, para min. E un narrador oral e gran escritor, gran contador tamén, escritor de contos, como este que teño aquí, Os escuros soños de Clio. Un contador, e para mí o primeiro literato que conocí personalmente, que tuve o placer de oír con él. Para mí foi un shock ter un libro na man escrito por unha persona, e ben escrito, ademais, e falaba de cousas que a mí me gustaba, e que a mí me parecía importantes naquele momento, que estaba ali. No, é que podías ir ao día seguinte a clase e dicirlle firman. Claro. É verdad. Sí, para min é a modernidade. Pois para min é igual, tiña, o sea, un contador e unha persona moi afable, coa que podías ter unha relación moi estreita. Por desgraza temos que por fin a este faladoiro e agradecemos vos moito a vosa colaboración, sobre todo para chegarnos tantos datos curiosos sobre a figura de Carlos Casares, e tamén queremos agradecer ao Concello de Moaña que nos deixa este espazo para a realización da actividade. Moitas gracias. Gracias a vos. E seguir neste camiño, que estas cousas son moi bonitas. Cando salimos na tele?